José Manuel Ventoso afondou no seu último libro O mar goberna de oeste. O autor presentou a súa obra no Museo Municipal de Ribeira ante unha trintena de persoas. O xoves houbo diferentes citas culturais na comarca e en Ribeira. Unha delas desenvolveuse no Museo Municipal, que se encheu de persoas que non se quixeron perder a presentación do último libro de José Manuel Ventoso. O coñecido político e escritor conta cun novo traballo titulado O mar goberna de oeste, e como ben indica o seu título, o mar é o seu protagonista. O mar é o centro de toda a miña obra, tanto dá que sea o tema central como un tema secundario, o mar sempre está presente, incluso cando escribín a postura oficial da xerarquía galega antes durante a República, o sea, o mar é algo constante. Ademais, reflicte nas súas páxinas a importancia que tivo a pesca para moitísimas familias galegas e de Ribeira, sendo o modo de vida que permitiu a un gran número de persoas ir medrando xeración a xeración. E a min parecíame que en este mundo que se está reinventando a realidade, en este mundo onde a mentira parece ser que é a única verdade, morrería doente si non fixera un recordo de auténtica Ribeira, da auténtica xente da ría, a auténtica xente da ría que sobreviveu e que fixo que houbera un nivel de poboamento de casi 200 habitantes por quilómetro cuadrado. Eso significa que aquí se conseguiu sobrevivir e vivir bastante ben. Xa que sinala que había unha débeda cos mariñeiros por todo o que achegaron ao crecemento das vilas da Ría de Arousa. Nunca se lle fixo reconocemento, a que nunca se lle tratou de entender o que fixeron, estes son os que levantaron o país. O ribeirense escribiu este libro tamén para albergar parte da cultura mariñeira, algo tan propio como o seu léxico, para que non se perda. A maior parte das veces me din, no, é que eso non está no dicionario, claro, é que podíamos poñer este libro de texto de algúns rapaces, pero é que isto non está arreglado e tal e cual, entón quedo sorprendido de esa visión tan reduccionista de ver que a lingua hai que analizala dende atrás, non dende o futuro. Unha lingua é viva cando ten futuro, non cando ten pasado. E entonces me sorprende esas cuestións e, bueno, pois non as respondo, pero sigo reafirmándome no afán de que entender Galicia é facer un esforzo por entender tamén a súa lingua e a súa fala. O autor estivo arroupado por unha trintena de persoas e unha vez que rematou a presentación estivo firmando exemplares aos asistentes.